É a cidade da moda, da industria e do fútbol. É a cidade que tira da economía italiana. Tal vez por iso en Milán hai que andar ás presas, pero ter paciencia cos atascos. Nesta cidade do norte italiano residen 1.300.000 persoas que conviven a diario coas últimas vanguardas dos mellores diseñadores do mundo e cos castelos e palacios de corte clásico e tradición aristocrática. Hoxe, en Galegos no Mundo, visitamos Milán. A catedral é onde fan os funerales tamén, digamos, da xente importante. Foi cando morreu Gianni Versace, fixeronlle aquí o funeral. Hermanos, benvidos, benvenuti alla queimada scongiurata. La queimada que pulisce, purifica e libera dagli mali. Este típico aquí, sí. Pero este é comida a mellor joyería de España ou de Milán, non sei, Pero con 5 euros, mirad cantas castañas vai a dar, Aquí está Hermès, que é un dos máis famosos, pero os bolsos máis caros seguramente son Bottega Veneta e Hermès. Esta é Santa Andrea, Fendi, Hermès, Chanel. Pois aquí temos os famosos navigles, canles en galego, e un dos usos que se lle deron foi para traer a mármore coa que se construiu o Duomo, porque senón, pois, por terra iba a ser moi complicado. Esta é a zona de Brera, a zona que me encanta. Unha zona parecida, digamos, a Santiago, con estas ruas así estreitas. Foi a zona onde estudiaron todos os grandes artistas, onde tamén estudiou Leonardo da Vinci. O sitio que máis lle gusta da cidade está no corazón de Milán, pero Raquel elixiu un lugar tranquilo ás aforas para o seu negocio e para que as súas fillas medraran nun sitio máis parecido a Galicia. Hola, Raquel. Oh, hola. Nada, son Raquel, veño de Villa de Cruces, levo aquí indo e vindo, pa diante e pa atrás, pois uns 18 anos. E nada, aquí está comigo a miña nena, chamase Georgia, ten 11 anos, e ela tamén fala gallego. As outras dúas, as máis pequeniñas, solo español. E nada, aquí estamos en Paderno Duñano, cerca de Milán, unos 10 kilómetros, máis ou menos. Este é o meu bar, chamase El Bareto del Sol, é a miña actividade. Se queréis vir adentro. Bueno, Raquel, é como eso de que durante 18 anos viñas e volvías? Bueno, porque os meus pais, cando eu era pequeniña, migraron aquí. E nada, quedamos aquí bastante sanos hasta os 10 anos. Despois miña irmán casouse e quixemos quedar alá unhos anos, pero non foi moi ben a experiencia, entonces volvemos aquí. Despois, nada, caseime e xa quedei aquí. Aquí é todo moito correr, alá é máis tranquila a vida, a verdad. O meu compañeiro ten aquí un negocio de apuestas do Estado. E nada, hai outro negocio no medio, estámoslo intentando comprar para poder unir todo o que é o bar co seu negocio e a ver se nos saile ben a cousa. Aquí o que pasa é que as tragaperras son legalizadas polo Estado e pagas unhas tasas moi grandes. O 67% xa vai po Estado. E aquí apóstase moito, xogan moitos italianos. Sí, bastante. O fútbol e máis os cabalos, o que va máis, pero sobre todo o fútbol. Bueno, pois aquí estamos na miña casa, chegamos aquí, eu decidí vir a Milán simplemente porque hai máis verde e por nenos é millor. Nos subimos arriba. Ela é Maruja, miña nai, é a culpable de que eu este aquí, en Milán. Maruja, ti canto tempo levas xa aquí en Italia? Pois eu vim no ano 70, ou viñemos eu malo meu marido, certamente. Non era fácil en aquel momento, verdad? No, moi difícil, moi difícil. Os primeiros anos foron moi difíciles. Despois deixamos quedar ancalá unha filla e hasta os 13 anos non pudo virse para aquí e entonces pois foi difícil para ela e para nós. Maruja, e agora a piques de volver para Galicia para quedar, ademais? Pois sí, agora definitivamente nos quedamos. Despois viremos aquí alguna vez porque está aquí as nosas netas e a nosa filla e viremos aquí de vez en cando.
Unha vida de moito traballo con familias moi importantes aquí. Sí, moi importantes. Pois traballamos ca familia Agnelli de Torín, donos da FIA. Viven de xeito moi diferente a nós, como... Contanos algún cotilleo. Pois non, mira, cotillero nestas familias non podes, o sea, non podes ter. Tes que saber, pero non podes... E calar, non sabes? Pero nos sempre nos encontramos moi ben, moi ben. Mira, teño aquí unha foto, eu e o meu marido, cando estábamos traballando ca familia Campari no Lago Maggiore, nunha vila que tiñan ali. Temos máis fotos, non, desa casa preciosa? Sí, pois agora vos fago ver nesta revista que está esta casa tan maravillosa. Esta é unha parte do salón. Menudos mobles, Era unha maravilla. Aquí era a habitación da señora Campari. Esta vila ahora comprou na Berlusconi. Bueno, pois agora imos ir ao Duomo, a Catedral de Milán. Hai moito tráfico en Milán, moito coche. Non andan casi nada andando a pé. Todos collen o coche, aunque sea solo por 100 metros. Hai cada atasco. Pola mañán, se tes que ir a traballar e estás fora de Milán, tes que levantar mínimo 2 horas antes. Bueno, pois aquí estamos nun dos sitios máis representativos de Milán, na Catedral de Milán. Nada, aquí é onde fan os funerales tamén, digamos, da xente importante. Foi cando morreu Gianni Versace, fixeronlle aquí o funeral, máis todas as representaciones políticas e todo o demais, pois suelen facer aquí o funeral. Xa estamos nas galerías de Vittorio Emanuele e agora vou vos levar tamén pois a pisar as pelotas do toro. Venga, 1, 2, 3, bueno, máis ou menos, 2:15, fixeches. A ver, é que está tan desgastada. 3. Así estamos seguros que volvemos a Milán. E digo eu, non lle podían pisar o toro noutro sitio? Pois tamén, o pobre xa está máis descastadiño, xa non se dá nin siquiera dada a volta, porque está fundido de todo. Decías nos ao principio que queres volver para Galicia e que tes moita morriña. Morriña de que? Pois da miña familia, da tranquilidade que teño alá, tamén do paisaxe, da comida, bueno, de todo. Nada, Milán, xa digo, é unha ciudad que eu debolle moito, porque ofréceche todo o que ti queiras, pero faltame o calor da miña terra, que aquí non hai, é unha cidade bastante fría. A ver. Pois imos brindar logo por eso e así nos despedimos. Moitas gracias. A ver, gracias. Giuseppe leva toda a vida indo e vindo de Galicia a Milán. De pai italiano e nai galega, comparte co seu irmán Ángel o gusto polos produtos galegos. As queimadas no bar de Ángel queren converterse nun clásico da noite milanesa. Hola, benvidos, adiante. Eu son Giuseppe. Aquí o anfitrión é meu irmão Ángel. Hola, benvidos. Hola, Ángel. Ao contrario que a min, de Coruña, pero leva moitos anos aquí en Milán, prácticamente toda a vida. É que miña nai é galega e meu pai é italiano. Conoceronse en París. Un tiña que nacer aquí e outro alá, así quixo o destino. Así foi. Ángel, vexo por aquí moita cousa galega. Sí, sobre todo cerveza y algunos detallitos. Ese cadro es de un artista, un amigo mío de Milán, que hace estos cuadros que se llaman crash. Y echa as botellas de pintura e a rompe. E fixo una para min. Como veis, la casa es muy pequeña. O sea, una habitación es luminosa, sí, hay una terraza muy grande y luego un trastero que puede ser otra habitación, pero luego tengo garaje para mi moto, el coche.
un bañito, pequeno tamén, pero... Alguén fixo aquí o Camiño de Santiago? Con un amigo mío fixemos unha trama de Oviedo hasta Santiago, moi bonito. E ese peregrino escondido que hai aí colgado? Nada, é outra forma de promocionar Santiago, o Camiño de Santiago. En Santiago a mitad dos Erasmus son italianos, entonces por eso elexín vir aquí para promocionar tamén desde aquí, desde o local de meu irmão, desde la Quiseta. Esta noite veremos xente que xa fixo o camiño, xente que quere facer o camiño, e desde aquí damos información sobre ele. Bueno, pues ahora vamos ver un pouco o centro, a visitar o local de meu irmán. El se vai mover en moto e nos vamos ir en coche, vale? Piero dice che ha inclinato la torre di Pisa, Piero dice che ha dipinto lui la Monna Lisa, Piero nell'armadio solo abiti di Prada, Piero sta in contatto con emergency di Gino Strada, Piero ha fatto un sacco di merende con Pacciani, Piero ieri ha dichiarato guerra ai talebani, Piero dice che l'Italia è fatta a stelle e strisce, ma da sempre preferisce farsi solo strisce, Piero ha fatto vincere l'Italia nei mondiali, Piero adesso si è arruolato con i bersaglieri. Bueno, antes de ir ao PAF, quero ensinaros un par de monumentos de Milán, empezando polo índice da Borsa, aunque en este caso falamos do medio da Borsa, que é ese. Este é o edificio da Bolsa, este monumento é unha escultura de Catelán. Entón, isto, se deixaran todos os dedos, era un símbolo fascista. E se cortaran todos os dedos, convertíase en un símbolo comunista. E deixaron ese dedo, eu creo, como crítica un pouco a todo o que representa para moitos xogadores a Borsa. É bastante explícito. Bueno, pois aquí estamos no principal cementerio de Milano, como o propio nome di, monumentale, porque o primeiro en monumentos en Italia, din, o segundo a nivel de Europa. Bueno, aquí poden entrar familiares de xente que xa permanece aquí, que suele ser xente moi importante. Os comunes mortais como nós, pois tenemos que ir a cementerios máis pequenos. Bueno, pois xa estamos aquí na zona do pub do meu irmán, na Quiseta. Vamos a preparar por primeira vez unha queimada con grappa en vez de aguardente. Entonces, vorrei sapere che grappa bianca. Allora, abbiamo due tipologie di grappa, la grappa di negramaro bianca oppure barricata, affinata in botte di barrique come queste. È da bruciare, quindi prendiamo la bianca. La bianca, okay. Bene. ¿El precio? Un euro. Bueno, 17 euros, bueno, comparado con aguardente de alá, que encontramos con mellor prezo, pero pode salir boa tamén. Bueno, pois aquí estamos no barrio chino. Aquí está unha igrexa que foi unha igrexa real, fai moitos anos. Despois construíron unha máis grande ali atrás, esta desconsagrárona. A partir de aí converteuse en un pub, que neste momento xa leva anos meu irmão levando. Isto no seu día foi unha igrexa católica? Sí, fai moitos anos. Fai, non sei, estaremos falando de uns 70 anos ou así. Benvenuti alla chiesetta. Hola, Ángel. Pois aquí empezamos xa cos preparativos da queimada. Esta é a chiesetta. Menudo paftés, ¿eh? Me gusta. Ben chulo. Está chulo, un poco jalego, como quien dice. Hermanos, benvidos, benvenuti alla queimada sconxurada.
La queimada che pulisce, purifica e libera da tutti i mali. E un saluto speciale, un applauso a tutti coloro che quest'anno hanno fatto il Cammino di Santiago. Poi a tutti coloro che devono fare il Cammino di Santiago. La grolla, cioè la queimada nasce, io ho imparato a farla a La Coruña, in Spagna, grazie al mio maestro Miguel del Cachivache de La Coruña. É aquí a queimada que os ha de purificar, que os ha dar ledicia, saúde, amor e demais, polo San Xoán, polo San Silvestre e polo Rei Brogan. E o conxuro di así: lume lumiña que verde camiña, da fraga ladeira faese lumieira. Lume de quentura para a nosa factura, lume benzoada, que rode queimada. Tutti come fratelli, lume! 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 Lume lumiada para iluminar a queimada na beira virada do burburillar. Polo San Silvestre, pau de cipreste, chaga de San Roque, can de palistroque, polo Santiago e polo San Andrés, de Viravés, queimada que fago, queimada é. O que quere beber, que beba, e o que non, que vaya o carallo. Grita. Quello che mi hai detto è la verità, ma che cazzaro bella l'Italia di Piero. Quello che succede è un'assurdità, ma è tutto vero. Buono? Il Martini Rosso ci fa un baffo. Hacer un brindis a esta queimada. Claro que sí, e ter que saludar a toda Galicia, non? Bueno, un traguiño para... Desde aquí, desde Milán. Toda a familia que tenemos en Galicia. Pedro do Barache. Pedro do Barache, moitos saludos, todos os amigos, os amigos do Castrillón, queremos moito. Os que non han visto a iglesiña que vengan para a la chiesetta di Milano. Esatto. Bueno, pues salud. Salud. Manuel chegou a Milán coa idea de quedar 5 anos e leva xa 30. Traballa para unha das familias máis influentes e adiñeiradas do país e pensa en marchar xa para Galicia a montar unha casa rural. Hola. Hola. Buenos días. Son Manolo Gómez, levo en Milán 30 anos. Empecé a traballar en Milán no 80 nunha casa de moda de Milán 2 anos e despois, motivos daquela de, moitas circunstancias, fui a traballar para unha grande familia de Milán onde levo ahora 28 anos. A espaldas esta zona é toda unha zona moi importante de Milano, onde están todos, xente moi, digamos, poucas palabras rica, digamos que as familias máis tal viven todas nesta zona de aquí. Eu vivo e traballo aquí a 200 metros de Taramiña, con unha familia, sí, importante. Non teño de dicir nome porque é reservateza da familia, mas miña, e levo aquí con eles 28 anos. Este parque tan señorial? Este parque tan señorial, como te dices, chamase o Parque do Sempión, donde aquí ven a correr moita xente durante o día. É un parque que estuvo feito, refeito hai uns 5 ou 6 anos, con todos os árboles novos, e detrás nós mesmo temos o Arco da Paz, que é un monumento moi importante aquí de Milán. Por aquí hai moita xente paseando os cans e non todos son os propietarios. Exactamente, non todos son os propietarios. O 90% non son propietarios. Os que pasean os cases son propietarios, pero, mandan aquí en Milano, por exemplo, xa hai 3 ou 4 anos, que hai xente que se dedica solo, como traballo, solo a pasear os cas. Eu teño 2 cas, chamo esta persona, faime unha hora pola mañá, unha hora pola tarde, e esta persona está empeñada todo o día, porque saca 2, a 3, a 4 cas, e chegan a ganar ainda unha certa cantidad de diñeiro ao mes que viven propio deso,
propio, eso. E teñen un nome curioso, non? Sí, pois aquí puñeron os gigolos dos cans. Gigolos dos cans porque, claro, porque dañe tamén, aparte, bueno, dañe amor aos cans, porque, claro, os cans puñeron gigolos dos cans. Bueno, eu vim para Milán porque eu terminei de facer o servicio militar, ben, tiña moza, claro, eu quería ter, bueno, pois quería ter xa un coche meu, queria ter unha casa miña, sabes como é. E teño un coñado italiano, e foi cando me dixo, mira, ven para Italia que che busca o traballo, e casámonos en 2 meses, viñemos para Milán, estivemos en Roma un mes, viñemos para Milán e foi así, empezamos, queríamos botar 5 anos, e levamos aquí 30 anos, mira como é. Vos queredes marchar para Galicia? Sí, claro, porque antes aquí en Milán, pois, teño moitas amistades, teño moi... Pero claro, Galicia, por iso, pois, onde naceu un e onde teña a familia, bueno, papá, non, porque hai pouquiño que falleceu, pero miña nai, hermanos, a miña filla, que teño ali, que a miña filla agora foi para lá, porque estuvo aquí conosco, hasta 18 anos. Se prolongamos a instancia en Milán, un pouquiño máis tamén, foi para acabar o proxecto que iniciamos hai uns poucos anos. Eu gustaba, porque a mí gustaba moito a aldea, gustaba moito a casa da familia, que é moi antigua, eu reestruturei na todo, estou terminando, falta moi pouquiño, e quería dedicarla a unha casa de turismo rural. A casa está ali cerca de Puente Ulla, e así dentro de pouquiño iremos para lá. Volare, oh, cantare, nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù. Pois mira, aquí estamos no Arco da Paz, no fondo propio que mirades vos, vedes o Castelo Sforzesco. Aquí son 2 monumentos moi importantes de Milán, aparte do Duomo. Esta imaxe témola na mente porque aquí é onde chega o Giro. Ben, exactamente, aquí mesmo de frente a min é onde chega sempre o Giro de Italia. É un retilíneo moi largo, unha reta moi grande, é onde entran aquí ao sprint, dando as voltas de alrededor aquí do Arco da Paz, e entran mesmo detrás de frente ao castillo. Mira, aquí onde estamos hoxe, estamos propio de frente ao castillo. Aquí antes que ocurrían os líos, pero hai moitos anos, é público, podes entrar, que é visitalo, é público. E aquí ven, moita xente sempre a visitalo. No verán isto está todos os días cheo de xente. Manolo, estamos no interior do castelo xa. Esta é unha zona que se utiliza para eventos, aquí fan moitos concertos, fan mítines grandes, por exemplo, hai cousa de 15 días, houve a reunión do Partido de Libertad, e fixeron aquí propio aquí. E ten unha sala moi grande, saben, que tamén para facer recibimentos hasta 300-400 personas. A torre se ten unha cousa importante, porque desde aquí, desde arriba, donde viña xente torturada, viña... Eu ainda non nacera daquela, claro. Sta in fronte a te, oh sole mio, sta in fronte a te, sta in fronte a te. Buongiorno. Buongiorno. Manolo, esto é típico aquí. Este é típico aquí, sí. Pero esta é comida a mellor joyería de España ou de Milán, Porque con 5 euros, mirad cantas castañas vai a dar, 5 euros, sí, 5 euros. 5 euros. Un po' de tutto. Ecco. Esta es como comprar ya ir al Corte Inglés y comprar Dolce Gabbana. ¿Ves? También me da las servilletitas para limpiar las manos. Gracias. Muchas gracias. Bueno, pues nada, aquí detrás miña vedes o castillo, a parte central. E agora pues vamos a presentar unha persona que
leva moitos anos aquí en Italia, leva case 40 anos, pero ahora, como fixo moitos cartos, se retira, marcha para España. E aquí o ven. Hola. Usted aquí en Milán, Hola, ciao. Xa uso términos italianos, non sei usar moi ben os galegos. Marcha para lá porque xa fixo moitos cartos. Non, son jubilado. Santiago é case del, así que agora marcha para España xa. Un saludo a todo Galicia. Pois eu, que veño aquí ao estadio, sonche 25 anos. Aquí vin eu ganar e perder. Milán é a cidade da moda, pero tamén do fútbol, non? Sí, do fútbol. Aquí tedes ao noso lado, aquí dinlle Estadio San Siro, pero non é o Estadio Meazza. Aquí é onde xogaron, bueno, os campións máis grandes do mundo pasaron por aquí, claro, pasaron por aquí. Aquí foi onde Suárez, Luisito Suárez, gallego de Coruña, foi onde xogou aquí, bueno, nos anos 64, 68, foi cando era o grande Inter de Milán, que aquí xogou o Milan tamén, que é un equipo, bueno, xa algunos cedes, un equipo moi grande, pero é un estadio que vese moi ben. En calquera sitio do campo onde te poñas, vese moi ben. Un estadio que leva sobre 90-95 mil personas, foi renovado no 1990, cando foron os mundiales italianos. Forza Galizia e Forza Barcellona! Perché noi ci compreremo Messi, noi interisti! Ah! Messi arriverà internazionale! Aquí hai moito ambiente de fútbol, aquí son moi aficionados ao fútbol, aunque neste momento que a crisis que din a veces dá, pero a xente ven ao fútbol, sí. Igual non vai comer un día máis fora unha pizza ou eso, pero o fútbol ben, sí. O fútbol é unha cousa propia que... E esta noite, pois, esta noite que está o Inter Sampdoria, eu como interista, bueno, teremos esta noite aquí. Mando un saludo a España, máis que nada a Galicia, e seguramente dentro de pouco, pois, nos veremos en Galicia. Hasta logo. Hasta logo. Vanessa chegou a Milán para probar sorte no mundo da moda e atopouna en dous sentidos, no mundo laboral e tamén no amor. O seu mozo italiano, modelo de Armani, é o motivo que a mantén en Italia. Hola. Eu son Vanessa Mariño, levo 6 anos en Milán, son de Vigo, esta cidade da moda. Eu me dedico a isto e levos a dar unha volta. Vanessa, estamos na porta de Armani e é por algo, non? Sí, eu traballo en algunha ocasión con Armani, é o señor da moda, é un símbolo de Milán e un símbolo de Italia, é o grande señor da moda. A Rúa da Espiga e a Rúa Monte Napoleone son as máis famosas, onde están todas as boutiques de moda. Adesso as veremos. Sei bella così come sei. Bella ma non lo sai. Bella così come sei. Bella ma non lo sai. Dolce & Gabbana son outros dous mitos da moda italiana. Madonna como a icona deste año. Todos conocedes Dolce & Gabbana, non? Si, doblamos a esquina, está en unha das rúas Sant'Andrea, cambiamos de rúa. Aquí está Hermès, que é un dos máis famosos, pero os bolsos máis caros seguramente son Bottega Veneta e Hermès. Esta é Sant'Andrea, Fendi, Hermès, Chanel. Vanessa, cola en Chanel. Sí, unha das tendas máis famosas, onde non pode entrar moita xente, pero é Chanel. Costa tanto Chanel, pero dura toda a vida. É impresionante. Unha das miñas tendas favoritas en absoluto. E como podedes ver, aunque os animales de compañía poden ir á última moda, esta é unha tenda das piel luxosas de cans e gatos. Esta tenda de Abercrombie non é Chanel, non é Louis Vuitton, pero a cola é sempre así,
do inverno pasado que abreu a tenda. Non entrei xamais, porque é unha cousa impresionante, é sempre así, sempre esta coda. Esta é a tenda de Zara, que é unha das mellores tendas situadas a 20 metros do Duomo. Impresionante. E para rematar o día de hoxe na Cidade da Moda, as galerías de Vittorio Emanuele son as galerías da moda en Milán, con unha maravillosa cúpola e unhas tendas de luxo, como sempre. Esta zona de Corso Como, de Milano, quedamos aquí para comer con meu mozo. Vamos a comer, chicos, la pizza, muy buena. Esta típica pizza italiana, como se dice en Italia, buon appetito. Empanada. No empanada, empanada mal feita. Mal feita. So che è successo già, che altri già si amarono, non è una novità. Ma questo nostro amore è come musica che non potrà finire mai, che non potrà finire mai, mai, mai. Esta es nuestra casa, bien de que os ensino dónde vivimos. Esta cociña. Cociñades na casa? Sí. Eu cociño un pouco galego e anche italiano. Con mozo italiano devo saber cociñar anche italiano, se no... Isto é o baño. Sitio importante na casa, non? Sí, somos uns modelos un pouco atípicos, E esta é a nosa habitación. Co toro de España, que é un pouco carácter da patrona da casa. Isto é o noso rincón de as nosas fotos, as nosas cartas que nos escribimos. Vanessa hai uns anos, non? Sí, co mesmo corte de pelo que fixo meu pai, que agora teño o mesmo corte de pelo. Son os teus pais estes? Sí. Unha foto correi. Nesta foto vemos a un persoeiro ben coñecido. Sí, o señor Armani, que é un amigo de Davide, el traballa tanto con Armani, o xefe noso. Parece que non están traballando, están en vacaciones, pero... Que é o que máis botas de menos de Galicia, Vanessa? A miña nai, a meu pai, a comida, a empanada, as praias, a casa en general. Pero sobre todo os meus amigos... Os meus millores amigos están en Galicia, están en Vigo. A miña nai e o meu pai, o máis importante. Bueno, chicos, vou a descansar un pouco e nos vemos esta noite na discoteca de moda de Milano. Ci sono cose che nessuno ti dirà, ci sono cose che nessuno ti darà. Sei nato e morto qua, nato e morto qua, nato nel paese delle mezze verità. Dove fuggi? In Italia, pistole e macchine. In Italia, Machiavelli e Foscolo. In Italia, i campioni del mondo sono in Italia. Benvenuto in Italia, fatti una vacanza al mare. In Italia, meglio non farsi operare. In Italia e non andare all'ospedale. In Italia, la bella vita. In Italia, le grandi serate gala. In Italia, fai affari con la mala. In Italia, il vicino che ti spara. In Italia. Si estamos na Plastica, discoteca máis famosa e máis alternativa de Milán. Moitos pequeños desde Milán. Mamá, papá, os quero. A toda a miña familia, a todos os meus amigos. Afeito a viaxar por toda Europa cos seus pais, decidiu que xa era hora de facelo pola súa conta. O proxecto de fin de carreira trouxo a Milán, unha cidade especializada en acoller ben os estudantes Erasmus. Bos días. Chámame David
David, son natural do Porriño, estou en Milán facendo o meu proxecto a fin de carreira e, bueno, levo aquí uns meses de Erasmus e gustaríame enseñarvos a miña residencia. Que vos parece? Imos? Vou vos ensinar a miña habitación e a do meu compañeiro, o apartamento no que vivimos nesta residencia. Pasade a miña habitación, suficiente para vivir. Lóxicamente non é moi grande como todas as residencias, tanto en España como en Italia, pero bueno, está bastante ben. Esta ala de aquí é a residencia, esos xa son edificios normais. Esta é a habitación do meu compañeiro. Outro galego que hoxe non está, non? Hoxe non está, hoxe tiña clase e non podía vir hasta aquí. Eu, como estou co proxecto, todavía estou buscando, pois non teño todavía ese apuro que ten el. Aquí vou vos enseñar a cociña, que é pequeniña, pero é bastante manexable, e para nós cheganos ben. Como só somos dous, pois está bastante ben. Que tal vai o de cociñar? Ben, eu son bastante cociñitas, pero o meu compañero non moito. Pero, bueno, ainda así, levanos bastante ben e facemos bastante bons platos. Galegos ainda non, porque non temos materia prima ata que vayamos a Galicia, pero, bueno, está bastante ben, non nos queixamos. Mais que nada pastas por adaptarnos á cultura italiana, máis que nada. Bueno, pois vou vos mostrar como quedo cos meus amigos de aquí e como falo cos galegos que deixei en Galicia para quedar con eles para ir a dar unha volta. Queremos ir a un piso, non, agora? Pois vamos a quedar con eles. Xa está, xa podemos ir ao seu piso. Está todo preparado. Bueno, pois aquí temos o ximnasio da residencia, que é bastante amplio, bastante máis do que tiña na residencia de Coruña. Está bastante ben, está incluído no prezo, que, bueno, nesta residencia é un prezo aproximado de sobre 600 euros, 500 euros, dependendo da habitación onde esteas, pero ten incluído este tipo de cousas, ten cociña na habitación que non poden ter, por exemplo, outro en Coruña, tamén ten unha parte para xogar ao ping-pong, que tamén damoslle bastante uso, que somos bastante aficionados a este tipo de cousas, a este tipo de deportes. Imos a buscar os meus amigos e vamos na Biglia a tomar algo. Vamos a despedir do secretario Fabio. Chao, Fabio. Ciao. Encantado. Prima di tutto... Siciliani, dolcetti siciliani. Molte grazie, molte grazie. Sicilia, biscuit. Molte grazie. Really nice. Ci vediamo. Molto gusto, ciao, piacere a voi e un saluto alla Galizia. Va bene? Cerco l'estate tutto l'anno e all'improvviso eccola qua. Ehi è partita per le spiagge, sono solo qua su in città. Sento fischiare sopra i tetti un aeroplano che se ne va. Azzurro, il pomeriggio è troppo azzurro e lungo per me. Mi accorgo di non avere più risorse senza di te. E allora io quasi prendo il treno e vengo da te. Il treno dei desideri, dei miei pensieri all'incontrario va. Bueno, imos chamar aos meus compañeiros e que baixen xa. Chao. Xa estamos aquí os galegos no mundo, podeis baixar cando querades. Baixade, baixade. Chao. Hola. Hola, que tal? Que tal? Eu son María. María de Betanzos, Paula de Ourense e Álvaro de Ferrol. Aquí temos outros 3 galegos do mundo. Que tal funciona o metro aquí, David? Bastante ben, é un medio de transporte que está bastante ben. Ademais é bastante barato e para os estudiantes é bastante bo. Sobre todo, nós usamos bastante para ir de festa e para ir a sitios importantes. E aquí temos os billetes. Imos. Vamos. Bueno, pois xa chegamos a Navigli e os canles las explico despois, pero agora vamos a ver uns patios interiores cunhas casas de época moi bonitas. Vamos para dentro.
Pois aquí temos unha das praciñas interiores que son moi bonitas, vemos que están moi decoradas con moitas plantiñas e aquí pois a xente do sitio ten as súas tendiñas cos seus cuadros e, bueno, é moi bonito de ver. É unha cosa das que vos quería enseñar. Pois aquí temos os famosos navigles, canles en galego, e un dos usos que se lle deron foi para traer a mármore coa que se construiu o Duomo, para que fora máis sinxelo traela, porque senón, pois, por terra iba a ser moi complicado. Entón, en barcos, pois, foi máis asequible. E as esclusas? As esclusas foron un invento de Leonardo. Leonardo da Vinci foi o que, con esas esclusas, conseguiu salvar os metros de diferencia que hai dende o lago Como, que é onde se atopa máis ou menos a canteira ata aquí, ata Milán. Ciao. Buongiorno. No, solo queremos beber, David, sabías italiano antes de vir aquí? Pois non, a verdade é que non tiña nin idea de italiano, pero bueno, nun mes aquí xa pouco a pouco vai saindo todo e vai sendo todo máis doado. Sobre todo porque comezamos as clases de italiano a semana pasada e bueno, son bastante boas. É unha boa profesora, a verdade. E que tal polo de agora en Milán? Trátavos ben? Sí, a verdade é que estamos moi contentos en canto a todo, o ambiente, a relación ca xente, todo moi ben. A verdade é que sí. Tanto italianos como españoles, en xeral, moi ben, moi ben. Que é iso dos aperitivi? Pois son uns bares que hai por toda a zona de Milano que fan como un buffet libre e a xente vai e enseña a súa tarxeta de Erasmus e nada, é comida gratuita ou pagando 6 euros con derecho a bebida. Suele haberlo todos os días e está moi ben para conocer xente, relacionarte cos demais Erasmus e toda a xente de Milano que se acerca a todo o mundo. Que esperades este ano de Milán? Bueno, pois eu, aparte de aprobar terceiro de Dereito, viaxar, porque dende aquí é moi barato, a verdade, viaxar por toda Italia e por toda Europa, se pode. Logo, coñecer moita xente, aprender italiano, sair de aquí sabendo italiano e pasalo ben, disfrutar a miña Erasmus. Bueno, pois xa estamos no aperitivi, aquí temos toda a comida que se pode degustar neste sitio, na Ringuera, máis concretamente, chamase este local. Bueno, é un sitio que nos gusta en particular porque xa viñemos unhas cantas veces, pero antes de consumir temos que ir a sentarnos á mesa e pedir unha consumición, porque estes sitios non é gratis, a consumición soe ser sobre 8 euros, 7 euros, 6 euros, dependendo do sitio. Este é dos vos, así que custa 8 euros. O sea que imos sentarnos. Piero ha intercettato le telefonate a Moggi, Piero pure in Vaticano c'ha 2000 appoggi, Piero non rinuncerebbe mai alla lotta e si iscrive ai terroristi come fa il Magnotta. Piero in casa ha progettato bombe nucleari, col Polonio lui fa sempre il pieno alla Ferrari, dice che Borghezio c'ha una nonna tunisina e la tiene segregata da 20 anni giù in cantina. Piero si era dato fuoco lì davanti al Parlamento, poi ha cominciato a diluviare e lui si è spento. Pois nada, agora que as nosas nais xa ven que ben nos alimentamos xa poden estar tranquilas, simplemente desexarvos unha boa viaxe de volta, que o pasades moi ben e nos xa vedes que ben nos estamos cuidando, así que simplemente un brindis. Saúdo a todos os amigos, as nosas familias e a Jorge que nos meteu neste mundo. Galegos no mundo. Estefano naceu en Galicia, pero aos poucos meses trasladouse cos seus pais a Italia. Agora escapa a Santiago cando pode. Traballa nun despacho de abogados e no seu tempo de lecer goza das rúas máis bohemias de Milán. Hola. Son Estefano, veño de Villa de Cruces, levo aquí toda a vida. Bueno, son mitad español, mitad gallego e mitad italiano. Hoxe vou levar por Santa Maria delle Grazie, La Scala e despois polo barrio de Brera, que é a zona un poquinho máis bonita de Milán, un poquinho con toda a vida nocturna e un poquinho de arte. Vamos.
Aquí dentro hai unha obra mestra moi importante, non? Sí, aquí hai a Última Cena de Leonardo da Vinci, un dos seus cuadros máis importantes, digamos. Ademais é unha iglesia bastante pequeniña, hai unha pabelo, hai unha lista de espera bastante grande, porque solamente unhas determinadas persoas poden entrar para non estropear. Esta tamén é toda a plaza que é diante, que está sempre en obras, hai uns cuantos anos que está en obras, todo para remordenar Milano. Sei bella così come sei. Bella ma non lo sai. Bella così come sei. Bella ma non lo sai. Esta é unha das mellores heladerias de Milán, chamalle Chocolá. Fai unhos helados magníficos, ten tamén moitas variedades de chocolate, ao pimento, a canela, a todo tipo de ingredientes. Mismo aquí nunha zona máis céntrica está sempre chea de personas. Hasta veñen de fora de Milán para comer aquí o helado. Pero a ti gustache ben a comida galega, non? Sí, hombre, o cocido, eso, seguro, o cocido, o pulpo. Como postre, digamos que é un poquinho máis sencillo isto respecto aos postres que hai ali en Galicia, como pode ser o brazo gitano, calquer outra helado ou comida. O que se ve a miñas espaldas é a Scala de Milán, un dos principales teatros de toda Italia, moito lujo por dentro. Cambiaron bastante tamén a acústica, tiveron que renovalo, poñerlle o parqueo da Monqué. Tiveron que renovar completamente. Mismo cando empezan a sonar, a Scala ten outra atmosfera, cambia completamente, pero sobre todo é moito emocionante. Esta é a zona de Brera, a zona que me encanta, unha zona parecida, digamos, a Santiago, con estas ruas así estreitas. Foi a zona onde estudiaron todos os grandes artistas, onde tamén estudiou Leonardo da Vinci, onde hai tamén a Academia de Brera, que ainda está aberta, é unha escuela de artes, unha zona tranquila, que aquí pola noite empeza toda a movida un poquinho máis chic, digamos, un poquinho máis tranquila. Esta antes era a zona bohemien, como se pode ver, por exemplo, hai unhas tendas así de complementos moi particulares, como hai outras tendas especializadas solamente, por exemplo, en produtos sencillos como poden ser velas, todo ben concentrado na mesma ciudad, antigo e moderno, todo xunto. Esta é a Academia de Belle Arti de Brera, que ainda está funcionando, onde estudian todos os rapaces que queren estudiar artes. Como se pode ver, todo ainda en estilo neoclásico. Chegou agora tamén a hora de comer. Este é o risotto típico aquí de Milán, o risotto con radicchio, como típico punto de Milán, non é como a pizza como se pensa que é típica do sur. Con isto nada, despídome, saludo aos meus pais, a Silvia, a miña nai Lola e Andrés. Hasta logo. Galegos no mundo. Galegos no mundo. Galegas no mundo. Benvenuti a Milano. Benvenuti a Milano. Ok, dopo, ve l'ho detto io. Adriano Celentano. Adriano! E hai a queimada? Posso, zia, mi sono scontato di brutto.